Hoxe imos a traballar o sistema solar para coñecer un poquiño máis sobre os planetas. O sistema solar é o fogar do Sol, da Terra e dos demais planetas. Comezamos a nosa aventura espacial. Aquí volos presento Mercurio, Venus, Terra, Marte, Xúpiter, Saturno, Urano e Neptuno. Vamos alá. Mercurio é o máis próximo ao Sol e o máis pequeno de todos. O seu clima é extremo. Móvese máis rápido que os demais. Venus é o segundo máis próximo ao Sol. O seu tamaño é como o da Terra. É o máis quente do sistema solar. A Terra, gracias á atmósfera, hai vida no seu interior. A Terra xira sobre si mesma dando lugar aos días e ás noites, e tamén arredor do Sol dando lugar ás estacións. Ten un satélite que é a Lúa. Marte é pequeno, de cor vermella polos minerais de ferro oxidado que cobren o chan. Nas súas paisaxes hai desertos, cráteres e montañas. Xúpiter é o planeta máis grande do sistema solar. Ten anéis, pero son moi difíciles de observar. Saturno é coñecido polos seus brillantes anéis formados por millóns e millóns de anacos de xeo e pedras que xiran ao seu arredor. Urano é un dos planetas que está máis lonxe do Sol. Ten temperaturas extremas e tarda en dar unha volta ao Sol 84 anos. Neptuno é o máis afastado do sistema solar. É oscuro, frío e moi ventoso. Un xigante de xeo. Agora a xogar mentre repasamos o aprendido. Cantos planetas hai no sistema solar? 8. Cal é o máis próximo ao Sol? Mercurio. En que planeta hai vida? Na Terra. Cal é o planeta vermello? Marte. Que planeta é o máis grande? Xúpiter. O planeta cun anel é Saturno. Que planeta ten un satélite? A Terra. Bravo, bo traballo, a seguir aprendendo.